bueno, o balance, como non cabe duda, é positivo, non solamente para a Catoira, tamén hai que dicir que en Galicia todos os concellos, pois a democracia lle sentou moi ben, a distintos partidos que gobernaban ou que gobernaron o concello, os concellos desde 1979, pois lle foi ben, e a Catoira moi ben. Por lo tanto, temos que estar contentos porque Catoira, con relación aos servicios que dispuñía naquel momento os que hoxe ten, bueno, non ten comparación. Eu recordo que cando cheguei ao Concello de Catoira solamente había un vehículo, e o vehículo era unha bicicleta que utilizaba o porteiro, e o porteiro non podía andar na bicicleta porque non había diñeiro para reparar os pinchados da roda desa bicicleta. Pois bueno, pois hoxe camións de recollida de basuras, bomberos, toda clase de vehículos, en fin, solamente comparando eso xa é suficiente. Catoira sempre foi de un cruce de camiños. Na historia compostelana chamaba de Chave, sello de Galicia, o arzobispo Selmírez, que naceu nas torres de oeste. Pois aí figurábamos xa como Chave, sello de Galicia, para que os vikingos e os sarracenos non subiran por o río Ulla para chegar aquí a Santiago a roubar as riquezas que tiña o arzobispado, o obispo, en Padrón. Primeiro iría Flavia, despois Santiago. Quero dicir que xa daquela, pois hai mil anos, xa se utilizaba Catoira para cruzar e vir a Galicia e entrar en Galicia. Sí, quero dicir que, bueno, pues, estamos a media hora de Santiago, a media hora de Pontevedra, a tres cuartos de hora de Vigo, e bueno, temos os aeropuertos todos a moi poucos quilómetros, incluso o Porto, ¿no?, que se pode chegar tamén en unha hora. Quero dicir que estamos moi ben comunicados e que as autovías e as autopistas pasan todas por Catoira, os servicios de buses a todas as capitales de Galicia pasan por aí, o sea que a veces eu penso, ao mellor, hai demasiadas comunicacións que levan xente para fora, pero ao mellor ven menos para dentro, entón hai que ter cuidado con eso. Temos a suerte de que se mantén o tren de cercanías e que tamén temos a suerte de que pasa o tren de alta velocidade Vigo-Coruña, pero non para en Catoira, pero podemos dicir que Catoira ten o tren de alta velocidade do Eixo Atlántico, ao mellor máis cercano incluso que algún veciño de Villagarcía que lle para a estación en Villagarcía, ten a estación en Villagarcía, pero hai veciños de Catoira que chegamos antes á estación de Villagarcía que os propios veciños de Villagarcía. Catoira tuvo un boom moi importante, estábamos falando antes aí do tema da empresa Cedonosa, que tuvo unha fábrica de grés, que tuvo 1000 traballadores desde o ano 50 para diante, e que eso, pois, desgraciadamente cerrou, que a crisis é a única empresa que, bueno, grande, que cerrou daquela, non? Daquela hai 15 anos, máis ou menos. E aí tuvemos un baixón importante, non solamente para Catoira, sino para a comarca, porque aquí, aí se acercaban xente de outros concellos, desde Cuntis, Moraña, Villagarcía, Valga e tal. Por iso, non temos agora, pero sí que temos unha actividade económica importante, pero tamén, o que falábamos antes, temos unha, diríamos, a situación de Catoira que permite que se durma en Catoira a todos os veciños, que sempre tuvemos, que non perdemos población, aunque somos poucos, e que esa xente tamén na comarca de Arousa, en Santiago, en Pontevedra, non solamente vai a comprar, sino que vai a traballar e despois regresa todos os días ao seu domicilio.
Podo presumir de que Catoira é un concello que non pasa de 3.500 habitantes e que temos servicios máis importantes que en algún ayuntamiento de 20.000 ou menos de 20.000. Hai unha novedade moi importante que vamos na entrada das torres xa construímos un edificio que estaba sin utilizar porque había que darlle contenido e o problema do diñeiro sempre afecta a todos e non había o diñeiro. Este ano vais inaugurar un centro de activación cultural que está na propia entrada das Torres do Oeste, o sea que todo o fluxo de turistas e os que non foran ou que non van ás Torres do Oeste van a pasar por aí, por ese centro. Ese centro de activación cultural vai levar consigo dar, diríamos, información máis ben no tema desde o megalítico hasta terminando co contemporáneo, donde se lle vai a poder visualizar os que pasen por aí, temas vikingos, temas dos castros, temas das excavacións nas Torres do Oeste, incluso vamos a recuperar algunhas pezas, que hai moitas espalladas por Galicia, nos museos de Galicia, para poder que a xente os vexa ali, e cando non poidamos traer as pezas, porque vai a, eso é moi difícil, ao estar depositadas nos propios museos, vamos a facer réplicas deso, non? Hai que dicir que o corpo do apóstolo seguiu a mesma ruta que despois seguiron os vikingos. O sea, a ruta do mar do apóstolo, que é o camiño, diríamos, non é o primitivo, porque se lle chama primitivo a outro, pero diríamos que se ese camiño non existira, non habría os outros camiños. Non? Nos estamos moi vinculados co tema de Santiago, por a vinculación propia de Xel Vírez, que foi o arquitecto de Santiago, nacido en Catoira. Pero nós temos na idea, como os vikingos subiron por o mesmo sitio, por o mesmo camiño de auga, a Santiago, e pasaron por Catoira, porque incluso temos o apoio do Consello de Europa, porque son dúas rutas que están recollidas nos itinerarios culturales do Consello de Europa. E o primer camiño de Europa é o camiño de Santiago, que recolle o Consello de Europa. E o segundo é o camiño dos vikingos. Entón, o que vamos a presentamos un proxecto na Xunta de Galicia para vincular os dous camiños. A labor que está facendo o Concello de Catoira fora de Galicia e fora de España no aspecto de dar a coñecer o noso país é moi importante. A min constame, porque ando constantemente, e acabo de chegar de Irlanda, de encargar un barco vikingo novo ali. E por que se encarga ali? Encárgase porque ali faise a serie dos vikingos, esa tan famosa que sale na tele. E ali teñen uns moldes para facer barcos de vikingos, pero de poliéster, con madeira que casi non se reconoce e que son moi duradeiros. Fomos a encargar ali, e para este ano, para a festa, tendremos un barco vikingo novo. Bueno, a Catoira ten moitas máis bondades, a gastronomía principalmente. O Riulla é diríamos, unha fonte de riqueza, e temos a lamprea, temos a rabaliza, temos a solla, temos distintas especies que se aproveitan moito en Catoira. Hai a Festa da Solla, ahora en estes momentos está en todo o seu momento importante o tema da lamprea, e aproveitamos tamén esa gastronomía para que os visitantes e os que nos queiran visitar poidan disfrutar desas cousas que temos tan importantes. E depois o máis importante é a xente. A xente o que lle dá a Catoira un aire importante e distinto, e que, bueno, hai que agradecerlle aos cidadanos de Catoira que teñan ese carácter. A Catoira no futuro teno garantizado, primeiro porque estuvemos falando antes da súa situación.
despois porque ten unha población moi xoven. Nunca hemos pedido población. Ten unha industria que sempre vamos a máis. Temos un polígono industrial que pretendemos que se encha este ano de empresas. E aí está o futuro de Catoira. A xuventud ten xente moi formada, a xuventud, debido tamén á cercanía que falábamos antes de Santiago e de Vigo, pois colle o tren vai e ven a estudiar a Santiago e temos unha xuventud moi formada. Non se pode falar antes de tempo. Eu son dos que nunca falo de nada, non? Destas cousas non me gusta botar diante os carros antes do, como é, os bois antes, o carro antes dos bois ou algo así. Bueno, en fin, eu penso que xa o tuve máis mal, non?